Nas terras de Pedrafita do Cebreiro habitaba unha familia cristiá nunha casa branca e unha leira grande. A familia estaba formada por un matrimonio que tiña dous fillos, un rapaz e unha rapaza. A rapaza, chamada María, sempre ia lavar os seus panos á fonte cercana á casa. Certo día, cando se dirixía á fonte, un grupo de mouros collérona e levárona ás agachadas para que ninguén a vira. Os mouros tiñana como María a criada. Traballaba e traballaba sen parar, chegando incluso a negarse. Canso xa os mouros de tanto maltratala, colleron e dixéronlle que fora lavar os seus panos á fonte que había ali. María chegou á fonte e puxose a lavar os panos. E de súpeto apareceulle un cabaleiro cun cabalo e dixolle: "Aparta de aí, moura fermosa, aparta de aí, moura bonita, deixa beber o meu cabalo nesta auga cristalina." El abraiado contestoulle: "Non son moura, cabaleiro, son unha cristiá cativa. Levaronme os mouros cando era unha rapariga. Se queres verte comigo, sube no meu cabalo." E ela preguntoulle: "E os meus panos, que eu lles faría?" El contestoulle: "Os de seda holanda o cabalo os levaría, e os demais na fonte quedaría." Subindo polas montañas do Hospital da Condesa, María empezou a suspirar. E o cabaleiro preguntoulle: "Por que suspiras, miña alma? Por que suspiras, vida miña? Ti queda tranquila." Ela, suspirando, díxolle: "Non hei de suspirar, se era aquí onde eu vivía. Isto é un milagre, Deus santo." O cabaleiro abraiado baixouse do cabalo e dixo: "Vállame Deus dos ceos, vállame a Virxe Santa, pensei de traer unha moura e traigo unha irmá miña." A rapariga baixouse do cabalo e abrazáronse. O cabaleiro deu un paso adiante e díxolle: "Abra agora as portas, nai, ventás e galerías. Dille a todo o pobo que chegou a prenda que ti chorabas, noite e día."